Moi boas, sabedes que conto os pecados, mas non o pecador. Mirade que punteiro, vedes que punteiriño, isto ten moitos anos. Non sei de quen é. Este punteiro foi un arranxo que fixen dun gaiteiro amigo de Cuenca, de Iniesta, que atuso para restaurar e non lle toquei. Pulímola, traballamos o pulviño punteiro e non lle toquei. Soa de forma original, non? Bueno, aí atrás chamoume un amigo, por iso falo do pecado e non do pecador, e díxome, mira, Jachía, que teño un punteiro do Marreco, tal, digo, vale, cojonudo, un punteiro do Marreco, iso é unha xoia. Bueno, como podo axudarte? Pois nada, eu quería ver se que o punteiro non me afina ca banda de gaitas. Claro, é que este punteiro non é para afinar con ningunha banda de gaitas. Este punteiro son punteiros únicos, teñen unha personalidade única, ao mellor igual afinaba con outra gaita, con acompañante, igual afinaba, pero normalmente eran para tocar solos, polo tanto non teñen que afinar con ningunha banda de gaitas. Para afinar cunha banda de gaitas temos este punteiro. Os punteiros modernos de hoxe xa os fan con unha afinación estándar, para que poidan máis ou menos afinar entre gaiteiros por aí, pero isto non se facía para iso. Que podemos facer? Coller e furar e intentar afinalo con este? Non, iso é un delito. Non podemos intentar afinar, ou non debemos intentar afinar este punteiro con ningún outro punteiro. Isto é un punteiro que o que teña é para disfrutalo como é, como sona, sin máis. Non é para mirar se afina, non afina, é para disfrutalo, sin máis. Punteiro toca. Non hai necesidade de estropear un punteiro destes. O punteiro sona perfecto como sona. Non vale para tocar a banda de gaitas. Vale. Vamos a ter problemas de afinación. Vale. Hai problemas de afinación. Pero levar este punteiro a unha afinación estándar de hoxe é un delito. Se tendes unha xoia así, tocalo solos, na casiña, na rúa, no monte, pero tocalo solos, disfrutar do punteiro tal como soa e escoitade as diferencias tímbricas que nos pode ofrecer o punteiro e, por suposto, a afinación do propio punteiro. Por qué? Por que hai que comparar un 600 con un coche moderno eléctrico de agora? Por que o 600 é un 600, unha xoia, sempre que podemos ver e un coche eléctrico é unha merda máis. Veña.